A ribeirense Ana Peleteiro logrou a medalla de bronce en triple salto ao campeonato do mundo en pista coberta de Birmingham. A triplista, campeóa do mundo sub-20 en Barcelona 2012, colgouse a súa primeira gran medalla internacional ao ser bronce no triple salto, cunha mellor marca persoal de 14,40. A discípula de Iván Pedroso abriu o concurso cun salto de 13 con 18. Despois foi xe ata 13.82 na segunda tentativa. Mais o terceiro lograba o 14.18 para xa no cuarto salto, facer a súa mellor marca persoal de 14 metros con 40. Sensacional actuación en Birmingham de Ana Peleteiro que culminou unha gran temporada invernal e que promete grandes logros para este verán coa pista posta no Campeonato de Europa en Berlín.